Sánchez, si a expresión irse polos cerros de Úbeda se inventou para algún caso, este é o caso. Cosinxelo que era, señor conselleiro, vir aquí decir esas afirmacións da empresa son falsas. O director do IGAPE non dixo eso. Vamos a denunciar a empresa por poñer en boca do director do IGAPE esas palabras. Pero vostedes, este a terceira vez, que pregunto? Sí, señor, porque non se me contestou, vostedes non aclaran. Cosinxelo que era vir aquí decir, mire, pois non foron certas. Esto é unha infamia da empresa e nos temos denunciado e non, na resolución do recurso de reposición xa temos desmentido eso e vamos a acudir á justicia porque unha empresa non pode poñer, non son elucubracións, señor conselleiro. Como pode mentir así? Non son elucubracións estar no recurso de reposición registrado pola empresa. Non insulte, non insulte aos grupos parlamentarios. Isto é unha, un recurso presentado por escrito e vostedes non son capaces de aclarar. Quedan retratados. Si estas palabras son certas, vostedes tamén quedan retratados por unha actuación irregular que en calqueira país democrático debería supoñer a dimisión deste señor, porque mentras estaba tramitando o proxecto mineiro de Corcoesto, reuniuse coa empresa mineira e dixo que durante unha cea avalou o proxecto sen coñecelo. Si para vostedes ese o listón de exixencia democrática de un país, alá vostedes, para nós non. E isto non é, non estamos falando de Corcoesto, que xa saben moi ben cal era a nosa posición. Estamos falando de como actúan as administracións públicas. Isto é unha actuación irregular. E vostedes en tres veces que compareceron non foron quen de explicar se isto era certo ou non era certo. E no caso de que fose certo, vostedes tían que cesar a este señor. Non se pode tolerar isto. Señor conselleiro, xa que neste pleno levamos coitado moito Salsa Rosa e Sálvame de Luz, isto non é Salsa Rosa nin Sálvame de Luz, é Lo Soprano. Está esta empresa extorsionando a Xunta de Galicia, señor conselleiro? Gracias, señor Sánchez. Gracias, señor Sánchez. Terminou o seu tempo.